ha nacido el Vuelca Fácil. ¿Y es una idea de Calvo? Pues claro. Pois avecínanse dos partidos seguramente que bastante intensos, xa que os dos equipos contan con xogadoras moi xóvenes e seguramente que moi fuertes nun contra un, pero bueno, temos que demostrar todo o traballo feito durante todas estas semanas, que está sendo moi bo, e sobre todo estar bastante fuertes en defensa, que ao final é o noso fuerte. Esperemos acadar os 2 puntos en calquera dos 2 encontros, e así poder seguir sumando para manternos arriba na clasificación. Creo que é o que temos todos na cabeza, xa que non se viron o traballo nos partidos non se viu reflexado cos entrenamentos que estamos tendo, e a verdad que sí que xa temos ganas. Pois por último unha mensaxe á afición para que se anima a vir o domingo a Vila de Noia. Pois nada, partido a 1 da tarde, esperemos que podades vir todos a animarnos, e canta máis xente mellor, que sempre ca calor desa marea verde, pois xa un xoga de outra maneira. Con respecto ao partido do sábado pasado, creo que o punto conseguido podémoslo dar por bo, tal como foi a segunda parte, sobre todo, que fomos por detrás en todo momento, e ao final conseguimos remontar nos últimos minutos e incluso tivemos opcións de gañar o partido, non? Despois, bueno, a verdad que debemos mellorar en ataque posicional, e despois tamén, sobre todo, mellorar esa eficacia de cara a portería, non? Intentar non fallar tantos lanzamentos de 6 metros, porque, bueno, ao final, se tes unha baixa porcentaxe, pues, reduces moitas posibilidades de sacar algo positivo do partido. Pois tócanos partido contra Ingenio, un rival que a temporada pasada pois gañou nos os 2 partidos. Vai ser un partido complicado, un rival moi físico, vai nos poñer as cousas moi difíciles, reforzouse con varios xogadores, entonces, bueno, nós intentaremos facelo o mellor posible, intentar mellorar nas cousas que fixamos mal a xornada pasada, e vamos a pelear pola vitória e intentar sacar os 2 puntos. Gustaríame que para este partido, bueno, houbera un gran ambiente no Vila de Noia, porque necesitamos o voso apoio, e ademais seguro que ides a disfrutar e a pasalo moi ben neste partido, máis en todos os que quedan. Estamos con Tami, xogadora do Calvo Xiria, equipo que este fin de semana... Bueno, por último, queres mandar unha mensaxe á afición para que se anime a vir o domingo a Vila de Noia? Pois o partido é 1 da tarde, esperemos que poidan vir,